O alcalde de Ribeira sinala que convocará a mesa de peonalización para tratar os asuntos de interese para a veciñanza. Ruiz tamén sinalou que o municipio ten agora máis aparcamentos que hai 5 anos. O BNG de Ribeira reclamou onte unha nova reunión da mesa de peonalización para tratar varios asuntos chave, como a ordenación das rúas peonís ou a mellora dos aparcadoiros disuasorios. O alcalde do municipio, Manuel Ruiz, sinalou que Ribeira conta na actualidade con máis prazas de aparcamento que hai 5 anos. Eu creo que hai un interés o Bloque a xogar moitas veces cas cartas marcadas, non? Por unha parte, pois sempre é amigo de pedir máis peonalizacións, de pedir e por outra parte, pois cuestiona as medidas que se fan tanto de peonalización como de dar alternativas. Ribeira, a día de hoxe, ten máis aparcamientos dos que tiña fai 5 anos. Outra cousa diferente é que esos aparcamientos pois estén a 400 metros do lugar donde un desexa ir. Pero creo que está demostrado, incluso agora, cando co metro minuto moita da xente pode estar informado deses aparcamientos, pero partimos do principio de que Ribeira hoxe ten 500 aparcamentos máis dos que tiña pois fai 5 anos. Ruiz afirmou que dalgunhas das cuestións ás que fan referencia os membros do BNG xa teñen resposta, como a situación da renovación da rúa Rosalía de Castro, que está en licitación. Ademais, recorda que cando foi a pleno a mellora dos aparcamentos disuasorios, os nacionalistas votaron en contra. Sobre o aparcadoiro do Centenario, apuntou que están estudando as posibilidades. A raíz da liquidación da empresa temos unha solución que é basicamente poñer un precio que pode ser recurrido e polo tanto ir ao contencioso e multiplicarse por 10 ou ben darnos a razón, pero sempre hai un risco, e por outra parte é o que lle chaman contrato de reemplazo, que sería continuar con outra empresa na mesma situación que tiña esta administrativamente. Iso é o que os servicios jurídicos me aconsellan, pero demos un plazo para poder seguir negociando e tomar unha decisión definitiva entre todos os grupos. O rexedor local tamén se amosou aberto a convocar as reunións que fagan falta da mesa de penalización. Eu non teño ningún inconveniente en seguir reunindo a mesa de penalización. É máis, me parece importante e interesante, cuestión diferente que non se estén atendendo os temas que o Bloque demanda. É dicir, a nosa intención si é pois reunir esa mesa, si é reunirse as veces que sean necesarias, pero cuestión diferente que eu entendo que isto é unha movida política do Bloque para intentar dar a conocer de que este é un auténtico caos de tráfico cando non é así. Ribeira ten os mesmos problemas que pode ter calquer ciudad das nosas características